vermellas que levamos todos, estas son as gafas de youtubeiras, de youtubeiros, as súas gafas oficiais de ver o mundo por unha canle de YouTube. Escoítase? Pensei que estaba encendido. Hola, ahora? Hola. Cambia de ya. Hola, hola. Empezo outra vez. Bueno, tampouco estaba dicindo nada demasiado relevante. Benvidas a este encontro de youtubeiras. Estamos casi como na casa, porque xa o ano pasado tivemos o placer de acoller por primeira vez a esta iniciativa, coa que compartimos gran parte do espírito, e que o ano pasado xa presentaron a súa primeira edición. Ben, comentábamos antes que aquí desde Interplay, ainda que como vedes este é un festival de webseries a nivel internacional, veñen traballos de Australia, de Canadá, de Argentina, de un montón de sitios moi diversos, e veñen xente, pois eso, de toda a península. Tamén intentamos prestarlle atención, evidentemente, ao que se fai aquí e o que se fai en galego, que ás veces sí que parece que no mundo dos contidos digitais, especialmente no audiovisual, aínda nos custa arrincar. Eu creo que eu sempre teño esta teoría de que o galego é como moito de letra, de escribir, polo menos a min, na miña xeración, cando estudiaba, metíancho pola lectura e pola escrita, pero cada vez máis, evidentemente, como a todo, está presente nos medios audiovisuais que a propia xente xera. Xa non solamente dependemos de que exista unha televisión pública, que evidentemente é fundamental para que o idioma este presente no audiovisual, pero cada vez hai máis produtos que se consumen e se producen na nosa lingua, e é fundamental tamén que existan iniciativas que incentiven este tipo de contidos, especialmente en YouTube, donde antes podíamos decir que non había moita cousa, pero cada vez, gracias a youtubeiras, temos moito contido e cada vez máis variado, cada vez máis interesante e cada vez máis viral, incluso. Así que disto imos falar hoxe coa xente que me acompaña aquí, que elas son, temos a miña dereita, está Mónica Fernández Valencia, que é membro da organización de youtubeiras, que é un certame, bueno, ahora ela o explicará mellor, pero un certame que organiza un montón de xente, parte da Coordinadora de Traballadoras e Traballadores pola Normalización Lingüística, e colaboran moitos concellos, unha iniciativa realmente de envergadura bastante grande, porque a nivel país colabora moita xente para que exista. E logo temos aquí a tres das persoas finalistas da edición do ano pasado, que foi a primeira. Temos a Ira Losada, temos a Nunes Pasandín e temos a Xacobo de Toro. Iremos vendo o seu traballo, iremos contando que o que fan, pero eu creo que antes estaría ben que Mónica nos comentase un pouco que é youtubeiras @youtubeiras ou youtubeirarrobas ou como se diga isto, que aparte hai que decir que está agora transcorrendo a segunda edición e agora mesmo esta tarde está deliberando, se cara xa está a deliberación feita, está deliberando o xurado que serán os finalistas e os gañadores desta edición, que se saberán nunha gala que hai na Coruña o 20 de abril, se non me equivoco, non? Eu ano pasado teño que decir que tiven a honra de estar no xurado de youtubeiras e youtubeiros, que tiven que ver 200 vídeos e canles de YouTube, que foi un traballo moi curioso e moi interesante, que foi moi difícil elexir os gañadores, pero que se ven agora todos os traballos finalistas, eu creo que, vamos, hai como mínimo canteira e un contido bastante prometedor. Así que, Mónica, contanos un pouco que é youtubeiras, ou se queres, en algún momento temos un vídeo aquí preparado, cando me digas, poñémolo. Sí, o vídeo promocional. Boa tarde a toda a xente e primeiro de nada agradecer ao Carballo Interplay por contar co proxecto youtubeiras, porque cantos máis sitios esteamos,
pois máis xente chegaremos, non? Contentas de estar aquí en Carballo porque foi precisamente en Carballo onde naceu a idea de montar este proxecto nunhas xornadas de verao que organiza a Universidade da Coruña no mes de xullo aquí en Carballo. Estaba traballando en lingua traballando na mocidade e entón pensando en que se estaba a pasar, en que máis pasa hoxe a mocidade o tempo libre, pois chegamos a unha das conclusións en que no YouTube ou como consumidores ou creadoras pasa un montón de tempo e que o mellor non estaba o galego aí, non? Entón pensamos que había que darlle un pulo e animar a xente a que crease contidos e non só iso, sino tamén visualizar o que xa se estaba facendo, que sí que había cousas, non? E entón xuntámonos diferentes administracións, en ese sentido moi contentos porque estamos 9 concellos galegos, que vou dicir, para que se saiba, que está o Concello da Baña, máis concellos grandes, pequenos, do norte e do sur, é dicir que iso tamén é interesante, non? Máis cidade, máis entornos máis urbanos, menos. Está o Concello da Baña, de Ames, de Carballo, do Grove, de Santiago de Compostela, Pontevedra, Ourense, Teo e Ribadeo. E despois, ademais, interesante tamén que estean as 3 universidades implicadas e este ano, como novidade, a Universidade da Coruña. É dicir, que somos un montón de administracións implicadas, co que iso leva consigo, non? Que saian máis ideas porque hai máis xente traballando, parte dos servizos de normalización lingüística, ademais, máis xente traballando e pensando, e aparte, a hora de repartir esa outra parte importante que teñen os proxectos, que é o financiamento, repártese en función do que cada concello, da poboación que abrangue cada concello, non? E isto é un proxecto moi interesante que se están facendo outros tamén coa mesma dinámica, pero este, ben, e está funcionando moi ben. Non é doado poñer a colaborar a tantas administracións, non, así que... non. Pero estáis abrindo camiño, decíades, non? Pero é unha maneira de traballar moi fructífera. Non só porque iso, pola cuestión económica que é importante, pola das ideas. 20 sempre van pensar máis que 3 persoas, non? Iso é moi interesante. Moi ben. Se che parece, poñemos o vídeo de presentación de youtubeiras, facervos unha idea quen aínda non estea familiarizado co que é este certame e a partir de aí seguimos contando cousas, vale? Ben, pechei o navegador onde tiña... Ben, imos ir á web de youtubeiras e aquí temos aquí podes ver toda a dinámica do certame e aquí temos o vídeo de presentación. Unha nova edición dos premios Youtubeiras. Vai rebordar o YouTube! ¡Uah! ¡Preparados! ¡Preparados! Sabemos que tedes moito que contar. Hoxe imos facer unha antena para ter o mellor sinal de Wi-Fi. Precisamos unha lata, unha coitela, unhas tesoiras, goma de pegar. Comezamos. ¡Youtubeira! Quería unha barra, que trisque, que trisque, que trisque. Esta é moi crocante, de centeo e trigo do país, moído na comarca.
Boas, amigas e amigos. Hoxe vou vos falar sobre o que penso acerca das fariñas industriais, en que se diferenzan das fariñas artesás e porque son, atentéllame ben, tan pouco nutritivas con respecto ás fariñas de sempre. Grazas, youtubeiro. Youtubeiro? Youtubeiros! Youtubeiras! Mostra a youtubeira que levas dentro! Youtubeiras.gal Teletino co prazo! Remata o 15 de marzo! ¡Uah! Pois este era o vídeo de presentación de youtubeiras. Eu quería que me contaras un pouco como formulades a dinámica da convocatoria e que tipo de contidos estabades a buscar ou queríades provocar que a xente fixese para participar no concurso. Marca un pouco os premios que se van dar, que son 8, non? Entón, hai unha proposta de videofacermos, que a xente, pois... Videofacermos sería o que coñecemos como tutoriais. Como tutoriais, como o panadeiro que vimos aí na pantalla. Como facer o que sexa. Despois temos o videopinarmos, falar do divino e do humano, cada un que fale, que conte. Hoxe temos aquí dúas videopinarmos bastante frutíferas que elaboran moitos vídeos. E este ano tamén se premia a canle, que non se premiara o ano pasado, porque como tú estabas no xurado e deste conta que era unha cousa importante a valorarmos, porque para que a xente non viñese só para concursar nun concurso, non? Que veña a YouTube, pero para quedar, non? Que teña continuidade, que teña os seus Sí, porque ao principio era un concurso de vídeos soltos. A xente enviaba un vídeo, poñía... A dinámica era que a xente subía un vídeo a YouTube na súa propia canle, poñía o cancelo youtubeiras ou youtubeiros, e xa con ese mecanismo xa entraba automáticamente, xa era, digamos, contabilizado na lista de participantes do concurso. Sí, cubría un cuestionario, tal, pero sí que era un pouco a dinámica de funcionamento. Pero a canle non se valoraba. E agora, pois, pensamos que era importante valorarmos a canle tamén. E tamén, este ano, a proposta youtubeira tamén foi moi interesante para que participase o público, non? Que xente que non se presenta igual polo seu propio pé, pero que outra xente que é seguidora desa canle ou que viu ese vídeo que pode propoñer para participar tamén no... Sí, de aí saíron cousas moi interesantes. E o que mellor a xente non se enterou que había este concurso, non tiña interese en participar, pero foron outras persoas as que os sacaron a luz, non? Está moi interesante. E despois valórase noutros premios, pois a calidade lingüística, a eficacia comunicativa, a calidade técnica e a creatividade. Son así os apartados que se valoran. Cartos un montón. Hai cartos a esgalla, o sea, se alguén se quere facer rico sendo youtuber, ten que apuntarse a youtubeiro. Comeza polo concurso e despois xa, ese é o lanzamento, despois xa. Si, son 3 premios de 1.000 euros, o da canle videofacermos e videopinarmos, e despois as outras de 500 euros cada un, sí. Canta xente participou ano pasado e máis? Mira, o ano pasado, como dixeches antes, 200 persoas. Este ano pasamos dos 300. E pasamos dos 300 porque para anotarse as canles, cada canle tiña que ter 5 vídeos mínimo en galego. Además, tiña unhas condicións, non? As canles tiñan que ser íntegras en galego e tal. E houve 23 canles, que non son poucas. Claro, e cada canle presentou todos os vídeos. Mínimo tiña que ter eses 5. Non todos os das canles presentaron as propostas por separado. Entón, iso, máis de 300 encantadas, claro. Máis por temática, máis para facermos, videofacermos que videopinarmos. Pero, ben... E notases algunha evolución así nas temáticas? Sí, notamos evolución nas temáticas e na calidade. Primeiro na calidade, a calidade dos vídeos, moito mellor que na primeira edición. E temática este ano petou a muller. A muller e todo ao redor do grande fenómeno que vivimos este ano, non? Ao redor do día 8 de marzo. Non sei se porque cadraba que faltaba pouco para notarse pero foi unha das temáticas máis traballadas.
Despois, a temática da cociña tamén é sempre presente, pero é un clásico tamén no YouTube. As hortas tamén, como sementar diferentes hortalizas, etc., froiteiras e tal. E despois, vídeos didácticos, como os do Xacobo, tamén hai do tipo de Xacobo, pero tamén xente que aprende a como mellorar os nosos vídeos, calidade técnica nos vídeos, etc. E tamén hai bastante produción. E despois hai un apartado tamén interesante que é de poñer en valor os nosos maiores, non? O ano pasado tuvemos as gañadoras da Horta de San Sadurniño, que foron as mesmas as que se puseron en valor, pero agora son os netos, ou non son netos ni netas, os novos que poñen os maiores a falar de cousas interesantes, non? É que iso é curioso, é que tal vez sexa unha marca de peculiaridade que se verá no YouTube galego, que consonte a demografía do país e da lingua, que, digamos, a pirámide lingüística, hai máis xente maior que fala galego que xente nova, pois sí que é curioso como hai, demográficamente no YouTube galego, hai moitísima xente maior, máis que xente nova, se cadra é un feito diferencial que nos podemos a chegar aí, pero é curioso, no pasado estaban, gañaron, teño unha horta en San Sadurniño, que tamén gañaron aquí no Interplay, e este ano tamén hai moita xente maior presentándose, sí. Pero bueno, imos falar de xente nova, porque as youtubeiras e youtubeiros son xente nova, sobre todo, de todas as idades, pero estamos falando de quen máis consome este tipo de medios e quen máis produce. Son, xa non sei se millennials, xeración Z ou o que veña despois. Así que vou presentar un pouco as finalistas que temos aquí do ano pasado para que nos conten a súa experiencia como youtubeiras, se xa eran youtubers antes ou non, se seguiron, como lles cambiou a vida isto de ser youtubeiras ou non. E, bueno, como teño os vídeos que xa non os teño preparados, que os vou ir preparando, pois vou vos decir que, vou dicir a Eira, por exemplo, a Eira Losada, da canle de YouTube Nubes Baixo Ti, que te presentes un pouco como empezaches, como creaches a túa canle e como foi a túa participación en youtubeiras. Bueno, pois eu a miña canle creei antes, o sea, eu xa tiña unha canle e entón, pois, despois enterime deste concurso e entón decidín participar e entón seguín con ela. E pois son unha rapaza de 16 anos que pois estou estudando bacharelato artístico. Bueno, aí son eu, que estou estudando bacharelato artístico, que me gusta moito pois os libros, o audiovisual, tamén me gusta moito pois as manualidades e, bueno, pois este foi o vídeo que quedou finalista do ano pasado, que foi un vídeo opinarmos do galego. Tiñas todo para ser youtuber, se che gustan as manualidades, falar, o audiovisual, a comunicación, e xa tiñas a canle montada antes do concurso de youtubeiras? Eu xa creaba, pero, bueno, tampouco vía que había pouquiño por aí, pero, bueno, despois co de youtubeiros, a verdade é que foi moi guai, porque empezaron a haber moitísimos vídeos en galego, moitísimas máis canles, e moito máis consumo por parte dos galegos en vídeos en galego. Que antes eso non pasaba, tú non buscabas un vídeo en galego porque era como que non hai, pero ahora sí. Imos ver un fragmentiño do teu vídeo finalista de youtubeiras. Benvidos a un novo vídeo de Nubes Baixo Ti. Neste vídeo que os veño contar é como vexo eu a situación do galego dentro do meu punto de vista. O galego é a lingua que falo eu en todos os meus vídeos, a que estou falando agora, e a lingua que se fala en Galicia, que é unha comunidade autónoma de España. En Galicia hai dúas linguas oficiais que son o galego e o castelán. Papéis oficiais teria que aparecer as dúas, nos cartéis, etc. Pero isto, por desgracia, que en Galicia non é así, xa que aquí casi unha rareza toparte con unha persoa, sobre todo da miña idade, que fale galego sempre. Se vides en Galicia isto xa seguramente o sepades porque é unha realidade que hai, pero bueno, por si acaso pois non estades moi enterados ou non sabedes como isto na xuventude, eu vou a contar desde o meu punto de vista. É a miña opinión, así que seguramente non coincidas totalmente co que digo, así que te pareza mal, non estou dicindo que este é a verdade absoluta, e se queres deixarme a tua opinión, encantada de lerte nos comentarios. Así que vamos a ir como por tipos de persoas e como reaccionan ante que eu fale en galego. Imagínate que estás no primeiro día de clase, ninguén te coñece, ninguén sabe como falas e falas por primeira vez con alguén. Fixen 4 tipos de reaccións que pode haber.
A primeira reacción é que responde de un modo indiferente, que lle dé igual, que non lle sorprenda que fales galego. A segunda reacción sería sorprenderse gratamente. Tamén temos outro tipo que os que se sorprenden, pero para mal, que o mellor teñen unha cara un pouco rara, ou non che dicen nada, pero se quedan pensando en as cousas así como, pero esta que fala galego, que vendo pobo. E despois temos a reacción de unha pregunta que, se tú falas en galego normalmente, seguro que te fixeron, e é unha pregunta que a mí cando me dá ganas de rirme porque é unha pregunta que non ten nada de sentido, e é, por que falas en galego? O sea, esta pregunta, se te paras un minuto solo a pensala, te das conta de que non ten sentido preguntarle a unha persoa que vive en Galicia que o seu idioma é o galego porque fala galego, o sea, non ten nada de sentido. Entón, estas serían as 4 reaccións cando non te coñecen. Despois, pois imagínate que pasas 1, 2 cursos con esos compañeros, pois xa te coñecen, xa sabes que falan galego, e tamén aquí metí 2 tipos de reaccións. A primeira é que cando falen contigo, cambien o galego, e a segunda é que cando falen contigo non cambien o galego. Cando falan contigo e non cambien o galego, tamén hai subgrupos de persoas, están os que falan sempre en galego e os que falan só galego contigo. Os que falan sempre en galego tamén é un caso excepcional, aparte, sería algo moi raro atoparte no teu propio curso unha persoa que falara sempre en galego. Despois temos as persoas que falan en galego solo contigo. A verdade é unha cousa que me agrada moito que a xente cambie o falar comigo. Dentro deste tipo de persoas que cambien temos as que... Ben, poderíamos seguir aquí vendo o vídeo, pero bueno, tamén convidamos a xente ao que o vexa na casa, que se meta na canle de Eira e que siga profundizando nesta tipoloxía de xente que reacciona ao galego, que me parece fascinante, coa que me sinto identificada. Ti és de Ourense, non? De Ourense cidade. De Ourense cidade, sí. Creo que calquera persoa que viva nunha cidade parecida a Ourense, que sexa galego falante, se pode identificar co que acabas de expoñer. Que público tes ou como a xente reacciona a túa canle de YouTube? Tes algún feedback aí de compañeiras, xente que vaya na túa clase? Que público tes? Sí, bueno, primeiro, como as persoas que me empezaron a seguir, pois era a miña familia. Despois empezaron como compañeros de clase, os que lle iba contando, e gracias despois o de youtubeiros empezou pois xente que tamén pois consumía vídeos en YouTube ou que tamén estaba participando no concurso. E de diversas cidades, a verdade. Aínda que falas do galego, pois este un vídeo na túa canle non é sobre o galego, é en galego, pero ti falas de temas moi diversos, de fotografía, de tutoriais, de opinións de outros temas, como tes orientada a túa canle, de que che gusta falar? Pois a verdade é que eu creo que falo un pouco de todo do que me gusta, pois eso, o que decías tú, fago manualidades, recomendacións de libros, receitas, pois dou máis opinión sobre máis cousas. Sí, a verdade é que sí que, bueno, aí teño como un unboxing aí como abrindo unha cousa, un vídeo cantando, sí, bastante variedade, a verdade. Do que me gusta, pois vou no subindo. Seguiches mantendo a actividade ou tes pensado seguir co canal a partir de ser finalista de youtubeiras? Sí, eu, bueno, seguín pois no verán e sigo agora e volvín a participar este ano e espero seguir tamén pois os anos seguintes. Tes tamén Instagram, desenvolves, digamos, xa a tua maneira de comunicar noutras redes? Ou... Sí, bueno, Instagram teño un de fotografía, pero como que ainda non me metín así co de nubes baixo ti a meterme nas redes sociais. De momento, quedeime así un pouco en YouTube. Vale. Moi ben, pois imos coñecer a Nuria. Boas tardes. Boas tardes, Nuria, que Nuria tamén está con nos estes días porque ela é de Vimianzo, que non está moi lonxe, non tan lonxe como Ourense, e é parte do xurado novo do Cardo Interplay, do xurado das webseries, que tamén pasou o traballo de ver as webseries finalistas e de decidir quen vai levar o premio do xurado novo. Nuria é de Vimianzo, ela é estudante de Dereito na Universidade da Coruña, e tamén tiña unha canle, tiñas tamén, tes varias canles, non? Como é a túa vida youtuber, como tes montado? Pois a verdade é que sí que teño 3, porque eu realmente xa tiña unha canle antes de que aparecera Youtubeiras e demais, a miña canle estaba en castelán, e un pouco a raíz de Youtubeiras, pois decidín abrirla en galego porque son as típicas cousas que nunca fas porque simplemente non te paras a pensar neso. Está ben que chegue alguén e che diga: por que non estás facendo vídeos en galego na rede? E digo, ostras, eu son galego falante, utilizo o galego diariamente na miña vida para absolutamente todo. Eu tamén me preguntei a min mesma por que non tiña unha canle en galego. Entón, a raíz deso, abrín a segunda canle, que é a
a que está en galego, a que actualmente máis se emprega, e aparte con Sergio, que é a miña parella, tamén abrimos unha terceira canle en conxunto. Pero bueno, están todas bastante paradas. A verdade é que non son a persoa máis activa en YouTube, a pesar de ter moitos puntos nos que repartir o contido, non é que sexa o que faga diariamente. Moi ben, imos ver o vídeo co que quedaches finalista en Youtubeiras, que se titula Esquezamos o soporte, dura 1 minuto e pico, así que vámoslo poñer enteiro. Que corpiño. Vaya corpazo. Deberías comer un par de cuncas máis de caldo. Vaya saco de osos. Igual que o teu corpo che quedaría mellor un vestidiño. Estou cansa de que o meu corpo sexa tema de conversa. Que a xente poida opinar libremente sobre el sen ter nin a máis mínima idea. Onde moitos vedes todo eso, sabedes que vexo eu. Vexo un ser humano. Vexo unha boa alimentación e unhas cantas horas de exercicio físico semanal. Non o nego. Vexo estrés e ansiedade. Vexo días sen comer polo que está pasando e polo que ven. Vexo atiborrarse a deshora. Vexo máis cicatrices das que poida contar cos dedos das mans. Vexo problemas. Vexo feridas e leccións. Vexo unha vida que é soportada por un corpo. E vexo un corpo que non conta nin a metade do que son. Vexo medos. Vexo inseguridades. Só me queda engadir que non vos soporto e odio que a veces logredes que un non me soporte. Pois aquí vemos un vídeo así, dun tono diferente a Que corpiño. o que víamos de Eira, ainda que ti na tua canle tes vídeos máis variados, falando a cámara e tal. Que querías contar neste vídeo? Por que elixiches esta forma que, bueno, bastante original e bastante persoal? Que querías contar con este vídeo? Pois a verdade é que estaba facendo un pouco unha denuncia ás opinións que ten a xente que polo simple feito de que vexa o teu corpo pensa que pode opinar directamente sobre ele, de todas as historias que hai atrás de cada corpo, que moitas veces non é simplemente unha opinión, senón que hai moitísima máis historia porque cada un sabe as súas. Entón era un pouco un chamamento a eso, que nin por ter unha forma física ou outra unha persoa debe opinar libremente. Que a maioría da xente, eu creo que foi un pouco que me inspirou a eso, faino sin ningún tipo de maldad, simplemente por soltar o comentario de ai, que delgadiña estás, pero non sabemos o efecto que isto pode ter noutras persoas, tanto que poda ser algo físico como non tanto, pero eso, non sabemos hasta que punto as nosas opinións poden afectar a outras persoas, entón é un pouco que está recollido aí dentro. E non me parecía algo tanto como para falalo á cámara, porque sí que é certo que eu como que divido os meus vídeos en dúas maneiras de facelos, sobre todo os vídeos opinarmos, que os falando a cámara suele ser cousas que simplemente quero falar delas e xa está, pero estos suelen ser textos escritos, simplemente porque a mí me gusta moito escribir e expresar as miñas reflexións, e por iso tamén me gusta tanto este formato audiovisual, porque é unha maneira de expresalas, pero non contalas directamente. Dabache como máis liberdade, porque a veces parece que o formato dos youtubers é así como moi, se non pensamos como nos clásicos, no? Como parece que hai como unha maneira, un estilo youtuber, no? Cando YouTube realmente podes facer o que... Claro, que é liberdade total. Eu creo que é o bo de YouTube, que é unha plataforma que che permite todo. Todo o que teñas, podelo poñer nesa pantalliña. Moi ben, e como eso, cambiou xa vida ser finalista de Youtubeiras, dis que, bueno, estás estudiando Dereito, que xa tes bastante con iso, como para manter canles, pero como te ves de comunicadora, que unha vez que acabes a carreira, que agora no que estás centrada, vendo que tes ese potencial e que che gusta comunicar en formato audiovisual, como te ves no futuro? Pois a verdade é que foi un chute de motivación bastante amplio, porque xa non é só que eu disfrute, que a mí me guste compartir as miñas opinións ou comunicalas, senón que a xente está valorando iso realmente. A xente parecelle interesante, a xente falle reflexionar, entonces obviamente iso é un chute de motivación. Dende logo, para min é un camiño para ter en conta no meu futuro profesional. Xa non sei se YouTube, pero dende logo a comunicación, o expresar e demais, dende logo que sí. E foi unha axuda, un chute de motivación. Tal cual. Bueno, aparte, hoxe tivemos 2 abogados pola mañá a primeira hora, xente de No Legal Tech, que tamén son xente que demostra que calquera tema se pode tratar e se pode comunicar ben usando os medios audiovisuais e usando moitos formatos distintos para divulgar cosas que teñen que ver con algo a priori tan relacionado con libros gordos como é o dereito. Que é bastante tamén. Sí. Pero ben, que para divulgar todo tipo de temas vale
vale o galego, evidentemente, e por aí se cadra tedes tamén un futuro. Pois outro dos finalistas de youtubeiros foi Xacobo de Toro. Bueno, foi Xacobo de Toro, pero en realidade foi moita xente porque foron o alumnado do instituto donde... Hola. Escoitase a Xacobo? Vale. Foi o instituto onde tidas clase, que hoy é Urbano Lugris de Malpica, aquí moi cerca. Sí, aquí ao lado. Aquí ao lado. Contanos como foi ese vídeo mentras eu busco para velo. Pois, hola, boas a todos. Ese vídeo realmente foi unha idea que tivo Sermolo falando varios profesores e tamén observando a problemática de que algúns alumnos pensaban que o galego que falaban eles non era tan válido como o galego normativo, non? Entón, queríamos poñer en valor a fala de Malpica. E foi esa é unha das ideas, pero tamén poñer en valor o que era Malpica, a paisaxe, porque tamén surdiu a partir dun proxecto da materia de paisaxe, con ciencias, que é o que imparto eu, e o que queríamos é que os alumnos fosen os protagonistas, que decidisen cal iba a ser a mensaxe que queríamos lanzar á comunidade, a que fose que os quixera escoitar, poñer en valor o galego que falaban eles, e descubrir, porque eles tiveron que descubrir, preguntando nas casas, cales eran as palabras propias da súa zona, que moitos non eran nin conscientes de que só falaban eles dese xeito. E así o fixemos, foi unha labor, unha pescuda que fixeron eles nas casas, puxemos todo en común, traballamos colaborativamente por proxectos, e logo un día decidimos gravar, que tivemos moita sorte, sabedes que os que somos desta zona, bueno, son da Coruña, pero que tivésemos un día tan bo era complicado, sobre todo para gravar o audio, tivemos sorte e aí está, é un traballo deles, Pois imos velo e seguimos comentando. Vivimos en Malpica de Bergantiños e aquí falase con geada e seseo implosivo. Somos de Malpica! Onde eu vivo, o seseo e a geada son unha variante fundamental do galego. Non me dixas. Home, Nós falamos un idioma que ten as variantes dialectais do bloque occidental. non se coñece con certeza a orixe da pronuncia da geada. Algúns lingüistas creen que é un fenómeno moi antigo herdado dos povos que vivían aquí antes da chegada dos romanos. A geada nace pola evolución da propia lingua. Eu digo trigoio cando sinto noxo, erguer e zagar. Eu digo gato, galiña, gaivota. Pois eu digo gato, galiña, gaivota. Para nós, o guillán é o fillo da gaivota. Usamos a geada. Nacín sendo galega e morrerei sendo galega. Nací falando con geada e seguirei facendo. O seseo en Malpica é implosivo. Decimos ves, ves e cruz. Esta é a nosa fala, estamos orgullosos dela. En Malpica, cando algo moi grande, decimos que é campal. Durante unha treboada, as nosas ondas son campais. Se algo sabe moi mal, dicimos que sabe o gas, pero se sabe moi ben, sabe que glorea. Eu digo tou, campal, che, eu ou o. Para nós, ir ao baño é ir bañarse a praia e chuparse ou tirarse de cabeza a auga. As festas de Malpica son campales e materiales. Son as mellores do mundo e ven xente na pila. E moufamos hasta que nos fartamos. Se algo está moi rico, nós decimos que está material. Se alguén vai moi maquillada, vai máis pintada como a porta. Nós temos un sistema de peso e medida propio. Un metro, un kilo. Non, nós falamos dun lote ou dunha mincha. En Malpica, a única maneira de evitar a pregunta ti non has da volta, non? É acabar cada frase cun che ou cun yo. Nós falamos así, pero seguro que en Laxe, Ribadeo ou Xinzo de Limia falan distinto, pero todo é galego ou gallego, como nós dicimos. Estou orgulloso da nosa lingua porque é a nosa lingua nai. A fala dos vos fillos da luz, como dixo o noso poeta Eduardo Condal. Eu falo gallego porque sí, porque me peta, porque me sae de dentro. Porque me sale do fondo da alma, porque me dá a gana. Pois un traballazo tamén de... Moito traballo. De produción e de guión e de... Pero foi isto que son 3 minutos, creo, non chega aos 3 minutos. Sí.
realmente foi o traballo de todo un curso, porque primeiro eu en concreto expliquei aos rapaces cales eran os tipos de planos, tiveron que facer un storyboard, colocarse no plano, como tamén era de paisaxe, estábamos varios profesores implicados, había que escoller en que localización íase rodar, gravar ese plano, logo había que facer o guión, esa pescuda que vos dixen, organizarnos, na Semana Cultural do Centro quedamos todos para gravar, bueno, houve un montón de logística e o bonito que foi un traballo en equipo, un traballo deles, de varios profesores, e aí está. Entón, non ten moita importancia para min porque transmitise unha mensaxe e os rapaces logo estaban encantados porque a xente disparaba, foi viral en Malpica. Eu nunca vira cousa tal porque en 2 días fixéramos 5.000 visitas. Levades 11.657. Sí, eu creo que non fai ni un ano diso, non? Entón que os rapaces os parasen e dixeran, ven, ambos mo dicían, profe, que me pararon, un tipo iba no coche, parou o coche e dixeran, ai, sí, chaval, fala como noso, noso vale. Entón estaban orgullosos do que falaban, que era o que queríamos, era o que pretendíamos. Pero logo os profes tamén pretendíamos unha cousa, que era que houbera unha aprendizaxe ao longo de todo ese trayecto. E foi o que penso que conseguimos, non? E logo houve premio, entón foi fabuloso, e se foron a Aquapark co premio a bañarse. Que foi unhas cosas que me valoraron, por suposto. Moi ben, e seguistes a partir de aí, este ano estáis facendo máis colas en YouTube, están eles pola súa conta abrindo canles? Sí, eu xa había moitísimos anos que traballaba co audiovisual na aula, o que facía era que eles se gravasen, entón nomeaba un equipo técnico que se encargaba xales de conectar micro, cámara, e eran exposicións de ciencias, os profes de ciencias, entón me parecía moi interesante darles a oportunidade de verse expoñendo algo. E logo os colgaba en YouTube, e iso empecé aí casi 10 anos con iso. Entón, eu lles dicía que era un xeito moi interesante de que outros alumnos noutros lugares do mundo pudieran ver o que facían eles, e outros profes pudieran ver pois actividades de aula que facía eu que podían resultar interesantes, que, o sea, dicir, mira, pois non se me ocorrera, vou non facer eu na miña a ver se me funciona. Entón, gustaballes moito. De feito, a veces vexo algún alumno, agora xa 7 ou 8 anos despois, que ainda vin dos que tiña antes, cando era profesor en Ares, e dicían que o veían polas risas, porque claro, estaba en primeiro de eso, e agora están acabando a carreira, entón, bueno, é interesante. Este ano está desargallando algún outro vídeo por aí, volvestes vos presentar o concurso? Sí que estamos coa idea de facer que nos gustounos un formato no que vamos a facer falar unha especie de marionetas de papel, con outro programa que se chama Créxito, que logo animas a voz. Que pasa? Que tamén nos estamos noutro proxecto de un arenero de realidade aumentada que nos está levando moitísimo tempo, entón ese vídeo queríamos telo para esta edición e a ver se está para final de curso, porque isto non facendo con 2 grupos. E eles individualmente anímanse a explorar YouTube, a facer os seus propios vídeos pola súa conta? Sí, temos alumnos que sí que están empregando YouTube. Son, sobre todo, ti dicías que usabas moito Instagram, non? Eles son moi de Instagram, son moi de compartir moito por Instagram, que é unhas cousas que teño que explorar eu, que non me dá tempo. Sí, hoxe tivemos pola mañá a un instituto de Vigo que traballa moito con Instagram, na aula de ciencias. Sí, porque é moi importante a canle na que te comunicas cos alumnos, porque Facebook non, eles de feito non queren estar en Facebook, porque soalles a vello, claro. Están os pais, os profes... Claro, entón non podemos estar en Facebook. Usan Instagram, entón habrá que exploralo. E logo YouTube descubrín que eu nun inicio era un profesor que compartía o material que creaba a través de YouTube porque era un medio de dispersión dos contidos, entón era fabuloso. Nun inicio, cando empezaba, iba con pendrives, e logo de repente apareceu YouTube, máis ou menos todo o mundo tiña, fantástico. Que pasou? Que agora de repente, a alumnos que non lles dou clase, cando subo unha videolección, vena antes que os meus propios alumnos. Me dicen, estivo moi ben ese que subiches, hombre, está interesante. E logo outra cosa que descubro, vendo os comentarios e vendo as métricas que te dá YouTube, é que teño, ás veces, casi máis visualizacións fora de Galicia, pero falamos de Argentina, Colombia, Venezuela, que casi Galicia. Entón, fanme preguntas sobre o galego. O cal é curioso, non? Bueno. É que temos que dicir que Xacobo, ademais deste vídeo no que participou todo o alumnado do Instituto de Malpica, pois eles leva anos coa súa canle de YouTube no que te dedicas a divulgar, ti das clase en YouTube directamente. Sí, eu o que quería era que houvese leccións de ciencias, que se falase de ciencia en galego,
E logo, cando tivo a emerxencia de YouTube, pois tiña que haber contidos de ciencia en galego en YouTube. Non podía ser que a xente fixera os contidos en castelán, que de feito me preguntan aos alumnos, por que non faz en castelán ou incluso en inglés, que é unha sección bilingüe, por que non faz en inglés, terías máis visitas. E xa lles digo, non, é que un dos obxectivos precisamente é promocionar o galego, que é o que se pretende, que haxa ciencia en galego en YouTube. E con eso estás conseguindo que xente de fora se interese polo contido e de paso se interese polo galego. Sí, creo que hai comentarios de xente que me dicen gracias, que me axudou moito a videolección do que puxeches, pero hai outros que se interesan polo idioma, non? De feito, esta semana, alguén non me lembro se era creo que era colombiano, e me preguntaba, que interesante, tal, moitas gracias, porque o que estou facendo agora é poñendolle subtítulos en inglés, en castelán, primeiro en galego, porque teño todo o que serían os guións do que fago, entón metollos a YouTube, engano, dígolle que castelán para que o sincronice automáticamente e logo fago corrección automática. Hai que enganar a Google porque YouTube non recoñece o galego, as cousas son así. Entón, señores de YouTube, están por aí, metede, por favor, a pestaña de galego. Entón, meto en galego e logo vou traducindo, vamos facendo con máis xente que me está axudando, e incluso en linguaxe de signos, que están axudando ahora mismo 3 intérpretes que nos están axudando a asignar José López, Cristina Rubio e Nasi Bobillo. Que son esta xente que aparece aquí nos teus vídeos, non? Sí, por exemplo, Xeoclip, se queres esta primeira lista de reproducción que hai aí. Como faz? Porque ti a postproducción disto ainda é laboriosa, non? A postproducción e a pre e a durante. Como faz? Contanos un pouco, porque a todo isto ten casi 900 suscriptores esta canle de YouTube, xa falamos dun youtubeiro dunha certa dimensión para cando falamos de contidos en galego, e aparte hai que decir que Xacobo acaba de levar un premio a nivel estatal, estás entre os 5 mellores docentes do Estado español ou algo así. Sí, eso estou moi contento porque efectivamente quedei dentro dos 5 primeiros. Queda moi ben decir dentro dos 5 primeiros. Que premio era? Son o quinto. Decir, dentro dos 5. Como se chama o premio? O premio é dos premios Educa. Educa e patrocinou a banca. E era aos mellores premios aos docentes. Entón había categorías de primaria, infantil, secundaria, universidade e FP. E quedamos 3 galegos dentro dos 10 primeiros, e teño que decir que todos empregando o galego. Entonces é moi interesante porque tivo proxección, e unhas cousas que pesou foi o meu canal de YouTube, e todo o meu contido está en galego, salvo algunhas cousas puntuais que están en inglés porque 2 clases en bilingüe, algunha cousiña. Entón, bueno, deu pé para que a xente dirá que se pode facer cousas en galego e ter certa proxección. É que tes unha canle incluso con distintos claro, en función de materias. Distintos programas, casi. Claro, porque é a canle dun profe, entón os profes temos as nosas carpetiñas, e esas son, en concreto, nesa que estás, de xeoloxía. Para poder facer iso, pedín unha licencia de consellería, presentas un proxecto con outra compañeira, a Adela Otero, que é a que me acompaña aí, e entón presentamos os materiais para estudio da xeoloxía, porque os meus alumnos custaballes moito, vos que ainda tedes recentes, seguro, o profe, cando iba por a xeoloxía, era un pouco peñazo, que ás veces non maturaba nin eu mesmo, e dixen, vamos a facer algo dinámico, moi visual. E aí foi. Entón, primeiro fixemos un estudio de todo o que había feito, de todo o que se fixera, de ciencias, os formatos. Que tipo de formatos había, que tipo de linguaxe facían, que tipo de narrativa usaban, que tipo de vestuario usaban, se facían chistes, non facían chistes. Había algunos que se vestían de cociñeiros, entón era o cociñeiro da xeoloxía. E dixemos, non, queremos ser profes cercanos, pero seguir sendo profes. Entón, queríamos meter a muller na ciencia, entón en todos os capítulos se toca o tema da muller na ciencia. Entón había unha serie de liñas que nos daban o formato, e en función dos medios, porque somos 2 para facer todo, pois aí estaba. Por cada minuto producido hai 5 horas detrás. 5 horas por cada minuto. Son 7 minutos aquí de media sí, nos vídeos. Botades unha semana do vosso tempo libre, ademais. Moito traballo. Porque vos sodes docentes e ademais no vosso claro, tempo estas cosas, para facelo así, docentes e aparte teño 2 fillos pequenos. Ademais. Entón, normalmente vai a cargo das horas de sono. Xa. A cargo das horas de sono, porque cando te chegan papá, vamos a xogar ao fútbol, dalle igual que estés no medio
da teoría da tectónica de placas. Evidentemente, pero ainda así, menuda produción, non? Menuda produción é que nivel de produción? Bueno, é que nos queríamos que foran vídeos que resultaran atractivos para o alumnado, porque ese era o noso objetivo, que fosen vídeos útiles para o alumnado, primeiramente o que tiñamos máis inmediatamente diante, que é o noso alumnado. Pero o bo de YouTube é que rompe as barreras físicas da aula. De repente, eu dou unha clase xa non para os rapaces que tiño diante, senón para os de toda España, e agora estou descubrindo que para medio mundo. Entón, é unha alegría, porque o esforzo que faz, que é un esforzo que inicialmente sería para 25, 30 rapaces que tes diante, é un esforzo aproveitado para un montón de xente. E logo profesores que te escriben porque están usando. E logo en cada uno hai un enlace porque os fixemos interactivos. Entón van con cuestionarios autoavaliables, de maneira que o alumno pode ver e logo facer cuestionarios para ver se colleu ou non as cousas, volvelo a ver, etc. Menudo traballazo, Sí, bueno, pareceme que é interesante. Aparte, os profes, eu creo que temos que explotar estas novas posibilidades que se abren. Falaban antes aí os especialistas, os de Playground, ¿no? Que decían, é que de repente ti desde a túa casa con un portátil de 3-4 anos que o meu, que pouco a pouco vas facendo cousiñas, ¿no? Ti podes colocar contidos en todo o mundo. Entón, ti eres profe, vale. Eu sou, ademais, o profe funcionario, ¿no? Que é o que me preguntan os rapaces. Por que non lle metes publicidade? Non, son funcionario. Son funcionario, me debo a función pública. O que os meus contidos non deberían recibir un aporte extra, non? Pero sí que che quitaron unhas oriñas de docencia, estaría ben. Sí, moitas máis das que teño por dedicación, a exclusiva, esa xa te digo eu. Pero que eso, que de repente ver que ti colocas os contidos en medio mundo e podes facelo, pois é maravilloso. E sobre todo que de repente empezas a ver sinerxias con outra xente, que te botan unha man, estos intérpretes que vos digo. Hai unha cousa que quero facer aquí pública, a pouca axuda que hai ao alumnado xordo. Porque o alumnado xordo ou atende o intérprete ou atende o profesor. E entonces, simplemente con colocar que os intérpretes que están en clase lles colocan unha camariña e puedan gravar o que están interpretando, ese alumno tería o equivalente a ter unha libreta de clases, porque o alumno xordo, se toma notas, non mira o intérprete. Entón, hai un fracaso escolar enorme. Entón, estes materiais, como son tan gráficos, de repente empiezan a comprender, porque aparte faltalles léxico científico. Atopamos que faltaba moitísimo léxico científico, non tiñan eles dentro da lingua propia, había que buscar. Entón, grabando isto, eles podían repetir, volverlo a ver, e como están en imaxes, era todo moito máis accesible que si é na escrita, que eles, a parte da estrutura sintáctica ao revés. E nada, aí estamos interpretando pouco a pouco, porque moito traballo. A partir de eso, logo volver a gravar, etc., preparalo, moito chollo. Sin axudas de ningún tipo, claro. Xa, pero con xente voluntariosa como se construe... Sí, claro, é que iso é fantástico, te atopas xente no camiño que é alucinante. Claro. Ou xente, os propios compañeros do centro que te ven e te dicen que está fantástico, incluso que están por aquí, que hai algún por aí, moitas gracias por vir a verme. Este ano presentaste outra vez o concurso Youtubeiros coa tua canle? Sí, presentei un par de vídeos, nominei uns cantos tamén, para que os coñecese a xente, porque hai xente que ten moita vergoña, e sí que hai xente que está facendo cousas e non quere pasar de puntillas, entón está moi ben que se recoñece, entón nominei os cantos. E logo fixen un par de vídeos, hai un que é sobre a varíola, que é a partir da Coruña, que se lle deu pouca importancia, entón ese presentei e a canle, a ver si hai sorte. A ver si. Volvendo aí ao que trascende as aulas, o que vemos todos os días en YouTube, eu quería preguntarvos a Eira e a Nuria, como consumidoras de contidos en YouTube, que supoño que os sodes, que tipo de contidos vos gustan, que tipos de contidos son os que máis vedes e que tipo de contidos botades de menos que haxa en galego? Pois eu o contido así que máis vexo é así como vídeos de moda ou de maquillaxe, gustame moito. Tamén vexo así de booktubers, que tamén noto que este ano, o ano pasado sí que vi máis vídeos en galego que eran en relación con libros así, este ano non vin tantos, e sí que me gusta velos. E despois tamén vexo así como sketches, que eso tamén en galego, bueno, non vin en youtubeiros de momento, moitos, pero sí que me gusta moito.
E que che gustaría ver en galego? Bueno, que botas de menos, podes decir todo, xa. Pero que che gustaría ver máis ou que che gustaría a ti mesma producir no futuro? Sí, a mí gustaríame como que agora se asentaran como máis as canles e poder ver o que ves en YouTube, que é periódicamente vídeos. Pero claro, para eso necesita moita xente porque non todo o mundo pode poñerse aí a facer vídeos periódicamente e así. Entón gustaríame ver eso como máis unha comunidade en galego, non? Claro, para facer unha comunidade. Eu lembro cando fora a comunidade dos blogs, que de repente en galego vou en explosión, chegou a haber milleiros de blogs en galego, e claro, pasaba como as canles de YouTube. Os primeiros posts son así torpes, son así para experimentar, e logo a xente iba collendo a súa propia voz, o seu propio discurso, etc. E logo, claro, entre uns e outros, íbanse vendo, dialogando entre eles e creando comunidade. Supoño que este é o percorrido que lle falta un pouco a youtubeiras, no? Que parece que é o que queda por facer. Mais alá das pezas soltas, ahora xa avanzamos coas canles, o seguinte será que esas canles efectivamente teñan suscriptores, comunidade. Como vedes vos o futuro de... E tamén que vayan especializándose o mellor por temática ou así, non? Escoítase. Hai que dar 10 segundos. Sí. Sí, agora. Sí, agora sí. Que iso eu creo que veremos pouco a pouco. E é tamén o mellor o que se busca, non? Esa especialidade de sigo esta youtubeira porque sempre porque quero saber se lle boto máis aceite ou chega con facelas pouco, non? Se son de cociña ou se quero facer consultar algo, ou mesmo escoitar opinións, ou así, pois a xente, os youtubeiros e as youtubeiras vanse especializando, non? E entón, pois falta iso aquí, pouco a pouco, creo, non? Vamos vendo. Nuria, ti que contidos consomes e que che gustaría ver? Pois a verdade é que eu consumo un pouco de todo, porque eso, cada momento necesita adecuarse, o sea, temos un estado de ánimo, pois queremos consumir unha cousa diferente. Entón, eu en YouTube consumo bastantes cousas, pero posiblemente o que máis sexan reflexións, sobre todo estas típicas de concienciación, de descubrir cousas novas, ou mellor sobre as que non estamos o suficientemente concienciados, e tamén viaxes. En torno a como vería o futuro, eu faría unha mezcla entre as cousas, entre as dúas que dixeron elas. Eu creo que é máis, polo menos para min como consumidor, é máis importante esa continuidade, esa personalización dos vídeos. Realmente ti, normalmente en YouTube eu creo que non vas ver un vídeo, ou como consumimos a maioría non imos ver un vídeo. Eu non chego a YouTube e vexo calquera. Entro aos youtubers que eu sigo, entón vou ao contido de esta persoa subiu isto, pois vou ver a ver que ten, porque me gusta a súa maneira de editar ou a súa maneira de comunicar. Eu creo que YouTube ten máis que ver con personalizar que con temáticas concretas. E con fidelidade máis que con viralidade, non? Parece que agora máis a viralidade se cada está en Facebook ou en outras redes, e YouTube está máis pensado para un contido, pois eso, que permaneza, que xenere adhesión, non? Non vedes así? Claro, que eu creo que é importante ese momento, ese clic que a ti che leva a darlle a suscribirte a un canal, porque, por exemplo, un vídeo viral, ti ves un vídeo viral e podes nin saber quen o fixo. A min pásame coa maioría que me chegan, nin siquiera sei quen o creou. Pero cando ti ves algo que realmente che gusta no creador de contido, dis, quero me quedar aquí. E, de feito, a mí o que me pasa é que cando encontro alguén que me gusta, vexo en bucle. Eso é, de repente, todos os vídeos do seu canal son os que vexo. Tedes os vosos favoritos, as vosas propostas youtubeiras. A Mónica non lle vou a preguntar, porque ten que ser así máis neutral, pero vos podes aquí, non ten por que ser deste ano, nin cales, hai alguén que este creando contidos en galego, en YouTube, ou onde sexa, que vos interese, o que vos guste, o que recomendaría desa xente que está aquí. Xacobo xa dixo antes que presentará varias propostas, supoño que de compañeros docentes. Fora do ámbito docente, hai algo que che interese ou que botes en falta? Bueno, estou vendo un pouco de todo. Hai un rapaz, bueno, o ano pasado xa me gustaba moito o traballo que presentarades vos, me chama a atención, me parecía do máis interesante. Sobre todo porque se alonxaba, no teu caso, do que era estrictamente youtuber, non? Porque que é eso de ser youtuber? Eso é como ser persoa, pode ser de todo, non? O que pasa é que últimamente parece que hai un cliché, que é un tipo de plano e un tipo de... Un estilo. Sí, un estilo. Entón, me gustará moito o traballo delas. E hai un rapaz tamén que se presenta este ano que me gusta moito, non sei se pode dicilo, que é o Aarón. É un rapaz que me gustou moito. Aarón. Sí, Aarón. E logo hai, non me lembro agora do nome, outro rapaz que fixo unha compilación de toda a súa vida, que me parece fantástico. Vídeos caseiros da súa vida. Me parece moi precioso. Entón, bueno, me parece este ano como que as propostas son máis diversas.
O ano pasado eu creo que vin casi todos os vídeos, tamén por interese, por ver o que facía a xente, e este ano como sí, de logo había máis plasticidade, máis este ano deuse un paso tamén, porque ano pasado como era un concurso en galego, había moitos vídeos que justificaban porque facían en galego e mesmo ou falaban do galego. Tuvemos aquí 2 casos de 2 premiados que tiñan o galego como eixo temático. Este ano non, xa parece que se comeza a superar. Non fai falta falar do galego para facer un vídeo en galego. Claro, é que iso é interesante. É o interesante que se emprega o galego para falar do que sexa. O vehículo de sexa. comunicación, non o tema central. As vosas propostas youtubeiras? Bueno, eu teño que admitir, non é por facer a pelota nin nada, pero a miña favorita é Eira, e foi desde o principio, porque realmente foi das primeiras, bueno, eu creo que foi das primeiras canles en galego en sí, entón, por lo tanto, das primeiras que descubrín, creo que recolle perfectamente o que acabamos de explicar, porque realmente é unha persoa que comparte moitísimo, pero ao mesmo tempo crea contido, non é só de falar, pois, ela que comparte as súas opinións ou demais, pero ao mesmo tempo trata de ensinar, eu creo que xunta todo aí perfectamente. Que sí. Un aplauso. Eira, a túa proposta youtubeira? Pois eu, a verdade, os que consumín, o sea, os que vexo en galego son maiormente os do concurso. Non atopei así moito contido en galego fora de que non se presentara o concurso. E tamén me gusta moito ela. Bueno, é que tamén mirei un que facía, que tamén me pareceu moi interesante. Tamén fixe moitos vídeos. E gustoume este ano de ver moitas calles outra vez, non sei, moitas calles subindo moitos vídeos, pareceu moi guai. A chamada acción supoño que ahora é suscribirse, non? Descubrir, eu creo que a primeira vontade de youtubeiros é descubrir e producir e provocar que existan os vídeos, e o seguinte é crear esa adhesión e que a xente realmente se enganche a canles en galego. Bueno, creo que xa temos que pechar. Non sei se hai algunha cuestión do público que nos dé tempo a facer, ou xa podemos pechar, porque en 10 minutos temos a estrela de El Punto Frío, que é a serie de Place, que é a plataforma de webseries de televisión española online, que se rodou en Galicia, que se vai estrear hoxe aquí con toda a equipa que ven de actores e demais. E máis nada, moitísimas gracias a Eira, a Mónica, a Xacobo, a Nuria. Un placer ter esta conversa sobre contidos en galego. Xará que o ano que ven, cando regrese, esperemos, youtubeiros e youtubeiras a Carballo, teñamos moitísimos máis contidos que comentar e que haxa moitísimos máis contidos en galego en xeral. Moitas gracias a todos e nada. Moitas gracias a vos.